Moi pouquiña, a verdade é que de Rianxo xa non hai nada, e de Ribeira ve moi pouquiña e si, subindo. Hoxe iba a 11 euros o quilo e mañán rondará os 16, 17 euros. Puxenas hoxe a mañán, estou nas vendo moi ben, de feito tiña dous grandes, dous cubos, que dame estas soas. Espero acabalas hoxe, así mañá non ter que traelas, porque é unha tradición, e a ver, en que se está perdendo moito, tamén, porque os xóvenes xa non lavan a cara, nada deso. Bueno, pero bueno, a ver. Preparo a agua de San Xoán por o día 23 pola noite, lavámonos a cara o día 24 e pola noite normalmente salimos ás cacharelas e, bueno, eu non as salto xa porque son bella e teño a cadeira mal, pero salto na miña terraza, poño un fogo pequeniño e salto na terraza da miña casa. A miña casa é pobre. Asamos sardiñas, churrasco, saltamos a cacharela, eso todo. Ainda veño mañán. Non lle importa pagar as caras, non? Non. Un día é un día. Un día é un día. Eu quero comer fresco.